Son Iria da Biblioteca Nós, co Gallo do Día das Letras Galegas. Preparamos cos asistentes ao Club de Letura Fácil unha mostra bibliográfica onde presentamos a vida de Francisco Fernández del Riego e Lectura Fácil. E acompaña os textos nos que contamos a vida de Paco, que era como lle gustaba que lle chamaran, pois con primeiras edicións de Galaxia, que foi a editorial que el creou con outros compañeiros, con libros que o marcaron, como Teoría do Nacionalismo Galego de Vicente Risco. Tamén temos cartas que se escribiu con mesmo Vicente Risco, tiña unha relación moi estreita, ele admiraba moito o mestre Ourensán. E bueno, tamén algunhas colaboracións en revistas galegas e tamén que editaron os exiliados en América. El foi contribuíu moito con artigos a moitas publicacións periódicas galegas. De Don Paco, verdade? Sí, estas son cartas orixinais que nos prestou a Fundación Vicente Risco, porque lles temos que agradecer que confiaran en nós para deixarnos en préstamo o legado. Sí. O legado manuscrito de Fernández del Riego. Auténtico tesouro. Cartas que el escribiu a Risco, pois hai algunha escrita desde a guerra, porque el salistou, loitou na guerra civil. Sí. Sí. Libros importantes sempre, verdade? Sí, primeiras edicións de Galaxia, sobre todo, porque el creou a editorial, que foi, bueno, a gran editorial de posguerra. Sí. Libros escritos por él, tamén escribiu... Escribiu bastantes obras e temos tamén un artigo onde, bueno, se anuncia que el deixa a Biblioteca Penzol, foi director da Biblioteca Penzol, que é a biblioteca máis importante de temas galegos, en biblioteca privada que está en Vigo. El foi máis de 40 anos director desta biblioteca e deixou a dirección pois pouco meses antes de morrer, é dicir, el traballou hasta o final da súa vida. Resultou vos sinxelo? Fixeron ben os rapaces? Bueno, elaborar os textos de lectura fácil tese cambiar o chip. Non estamos afeitos a facer as cousas fácil. Normalmente complicámonos. Sí, entón foi un traballo de elaboración e despois de traballalo con eles no Club de Lectura Fácil para asegurarnos de que entendían todos as palabras ou o sentido do texto que queríamos decir. Entón fuimos adaptando tamén en función do feedback que nos daban eles ir adaptando o texto para ir facelo máis comprensible. Entón, foi de moita axuda podelo traballar con eles, porque non é o mesmo escribir algo, non sabes como van recibir o público que tes, que traballalo con eles, que son o teu público obxectivo, non? Que mellor que traballalo con eles e estar seguro de que, bueno, de que o que vas a presentar, pois ten unha base e pode chegar a xente do seu perfil, non? Moitísimas grazas, Iria. Nada, a ti. Gracias.